A entrega destes 4 audiovisuais realizados pola Fundación TIC no 17º Encontro Internacional de Torneiros de Xermade amosan o compromiso da Deputación de Lugo con esta cita que busca subir un chanzo nos obxectivos. O Encontro de Torneiros naceu para que non morrera o oficio de torneiro. Creemos que agora, polos niveles que se están alcanzando, que ten boa saúde, agora queríamos chegar un pouco máis adiante e volver a recuperar o oficio como oficio. O encontro volverá a encher o Polideportivo Municipal do 21 ao 23 de setembro, na 18ª edición da cita a que a Deputación de Lugo achega 3.000 euros para promover a actividade socioeconómica da provincia. Tratar de que ese oficio artesán tan ben cuidado, tan ben seleccionado e tan ben feito, pois pode ter a súa repercusión nas persoas que o realizan. Eso, dende logo, que é un objetivo noble e é un objetivo polo que vamos a axudar e vamos a apoiar a que así seña. Expertos internacionais deste oficio amosarán o seu traballo a quen se achegue a Vila Lucense. Este ano será a quenda de Lolo Castro, Toni Porto, Elizabeth Mexiere e Rod Page. É un orgullo que neste concello, pois, haxa un encontro desta magnitud onde se concentran torneiros de toda a península e de fora, e como todos os anos pois hai un cartel de torneiros pois de os máis profesionales, digamos, sempre aquí como se fose a Champions. Ademais, a cita acollerá outras actividades como a exposición ou puntos de venda co obxectivo de dar valor ao oficio. Se está voltando a valorar o feito a man, o sostible, os materiais nobres, está volvendo a valorarse, digamos, todo aquilo que presenta unha diferenciación que nos sitúa nun punto diferente fronte ao globalizado. É un desexo final. A mí se me está ocurrindo que podemos empezar a traballar xa para que seña declarada a Festa de Interés Turístico Galego para que entre tamén nese calendario de eventos importantes a nivel turístico. Unha oportunidade para coñecer o traballo destes artesáns e facerse cunha peza única. Os interesados en participar no encontro de torneiros da Madeira poden facelo na páxina web que aparece en pantalla.